Bo día, benvidos a todos e a todas. Estamos na 11ª edición do Festival Corpo a Terra, primeira edición en Gondomar, como lle chaman as creadoras do festival, 10ª máis primeira edición en Gondomar. Estamos aquí na Casa Peralba para presentar pois esta nova edición. Comezaremos cunha peza de danza a cargo de Marcia Vázquez, titulada Onde se pousa a humidade, e logo daremoslle paso ás encargadas do festival que van a desenvolver o que se vai tratar no festival. Logo daremoslle paso a Jacobo Sutil de Agadic e pechará o alcalde Paco Ferreira. Comezamos coa peza de danza de Marcia Vázquez.
Bos días, grazas a todas e a todos, grazas por estar aquí. Presentamos hoxe unha nova edición do Festival Corpo a Terra, unha 11ª edición deste proxecto e a primeira en Gondomar. O Festival Corpo a Terra desenvolverase os próximos días, dende hoxe día 31 ata o sábado día 4 de setembro. Corpo a Terra é o festival de danza e artes do corpo referencia en Galicia. Nesta 11ª edición reinvéntase nunha nova etapa que denominamos CAT. É un nome máis curto nunha versión máis reducida influenciada aínda pola COVID. Celebramos nesta ocasión moi gratamente a acollida do festival no Concello de Gondomar, que é o principal colaborador desta edición xunto co apoio da GADIC, Xunta de Galicia, e celebramos este novo comenzo que tomamos con ilusión, no que sinalamos a gran profesionalidade e o maravilloso anfitrionismo que somos acollidos neste Concello e no que auguramos pois unha nova década nun espazo maravilloso. Nos próximos días, como é costume, veremos o traballo de cías galegas consolidadas e emerxentes. Como acabamos de ver, agora un extracto do traballo de Marcia Vázquez, ela é viguesa, e presentará en Corpo a Terra a estrea desta peza que comeza a súa andadura profesional. Pois con moita ilusión para nós este ano é a imaxe do festival. Veremos tamén as pezas seleccionadas polo circuito a cielo aberto. Como sabemos, Corpo a Terra, dende o inicio, forma parte da red a cielo abierto que engloba aos 12 festivais españois máis consolidados. E desta rede traemos diversas pezas seleccionadas. Veremos tamén colaboracións internacionais, unha peza moi especial que se estreará aquí en Gondomar, de orixe Bruselas, e veremos a danza e as súas ramificacións cara ao circo e a performance nos vindeiros días. Bueno, bos días. Eu vou a continuar un pouquiño pois explicando outras actividades en relación a Corpo a Terra, como é a versión reducida tamén do chamado Enxebredanza, que é o programa de formación que alberga Corpo a Terra, que será plantexado para os vindeiros días 3 e 14 de setembro no pabellón de deportes Bernabé Costas de aquí en Gondomar, onde aínda temos inscripcións abertas. Por outra banda, vamos a pasar a detallar a programación que comezará en Gondomar hoxe, día 31.
ademais dos espectáculos das compañías galegas que se verán na praza principal do Concello de Gondomar, como é o caso da xa citada Marcia Vázquez, que hoxe nos acompaña. Poderemos tamén disfrutar de outras propostas de cías galegas, como é a cía Coabalún ou a cía Nova Galega de Danza, co seu recoñecido traballo Leira. Ademais da artista Alba Troiteiro, e, por outra banda, tamén mencionamos a artista María Roja con unha intervención na cidade. Por outra banda, en Gondomar presenciaremos tamén os traballos de compañías nacionais, como xa as citadas por a miña compañera Marta Alonso, no centro da cidade, como é o caso da cía Javier Guerrero, procedente de Cataluña, que representará un cuarteto de danza, ou a cía Álvaro Murillo, de Extremadura, que hoxe nos acompaña, en un só enclave flamenco contemporáneo. Ou como é a terceira proposta, que é a Intrusa, que é outra compañía que provén de Cataluña, onde esta compañía xenerará o peche do festival. Un dúo que combina danza con música en directo. Ademais, como xa citou Marta tamén, acollemos esta estrea de preza internacional chamada Draconis Lacrimae, que proveñen de Bruselas, nun formato moi especial, ofrecendo a xente de fora disfrutar dun pack de danza e turismo rural en colaboración co Pazo da Escola. Esta peza se realizará nun enclave característico. Nada máis. Moitas grazas. Dou paso a Begoña Cuquejo, a miña compañera, para que continúe co resto da programación. Bueno, xa para finalizar, agradecer un ano máis a implicación de todas as persoas as que non tería sido posible chegar ata aquí, as institucións que seguen a apoiarnos a día de hoxe. A Asociación Traspiadente Cultura leva 10 anos traballando pola danza en Galicia, en diversas provincias, en Ourense, en Santiago cunha formación regular profesional, con outro tipo de colaboración coa Xunta en outras ocasións para reciclar nas praias, con museos, con moito tipo de eventos e sempre ligados á danza. Nesta ocasión estamos moi contentas de que a asociación se involucre tamén cunha financiación de fondos propios, porque estábamos moi ilusionadas con comezar en Gondomar e apoiar esta nova etapa, e agradecer moito a financiación xenerosa de Gondomar e tamén o seu apoio logístico. Tamén agradecer a colaboración coa institución de Agadic, da Xunta de Galicia, como sempre, co INAEM, no Ministerio de España. E tamén outras colaboracións adquiridas durante este traballo que sostimos durante 11 anos. Entonces, simplemente está pendientes nas redes por se hai algunha variación climatolóxica, esperemos que non. Toda a información está en www.corpoaterra.com, no noso Facebook, no noso Instagram, e non olvidedes que este ano ainda hai que reservar para acceder ás actuacións. Entonces, na página oficial do Concello, vémonos nas plazas. Moitas gracias e dou de paso a Jacobo Sutil de Galicia. Moi bons días a todos e a todas. Moitas grazas ao Concello de Gondomar e aos organizadores desta edición de Corpoaterra por convidar a Xunta de Galicia a participar nesta presentación. Como fago nos últimos tempos, sempre que participo na presentación de unha nova edición dun evento cultural, teño que comenzar por dar as grazas aos profesionais do sector cultural do ámbito da produción, porque moitas veces falamos, e con razón, do talento e calidade artística que temos en Galicia, pero tamén hai que falar da calidade de produción do ámbito profesional, porque non hai que esquecer e seguir poñendo en valor que levamos 18 meses dunha situación moi complicada para toda a sociedade, para toda a economía, pero o sector cultural viuse especialmente afectado por unha situación na que a palabra que presidía toda a realidade, toda a nosa realidade era a incertidume. Non sabíamos como ían ser os seguintes días e, a pesar deso, entre todos xuntos decidimos seguir facendo cultura, seguir facendo actividade cultural, e todo eso faise por convencemento, compromiso, militancia, pero tamén por unha capacidade profesional fora de toda dúbida. E somos as administracións a que tamén temos que seguir apoiando, que siga habendo cultura, porque
é a nosa responsabilidade. Hoxe estamos aquí no Concello de Gondomar, que quero agradecerlle tamén ao seu alcalde a todos en representación dos concellos de Galicia, porque así como noutras partes de España a actividade cultural viuse moi reducida, en Galicia o compromiso das entidades locales está fora de toda dúbida. Seguimos programando cultura, seguimos facendo que pasen cousas, e iso é importante porque o sector cultural, aparte de un sector máis artístico, un sector económico do que viven moitas familias. Son actividades que se fan con formatos diferentes, non como nos gustaría, pero son as actividades que se fan como se poden facer, sempre garantindo o que é o primeiro para todos os que estamos aquí, que é a seguridade tanto dos artistas como de todos os que asinten os espectáculos. E por eso quero darlle tamén os parabéns, por suposto, á organización, as 3 persoas que me antecederon, pero tamén a Manu Lago, que tamén forma parte da organización, que sempre está nun segundo plano, pero que sabemos que é parte moi importante tamén desta organización. Pola parte da Xunta de Galicia, este ano, por poñer como exemplo, pusemos en marcha este verán solamente unha cifra de 3.000 actividades culturais. Corpo a Terra é unha desas actividades que apoiamos a través das axudas en concurrencia competitiva que publicamos a través da Axencia Galega das Industrias Culturais, e que unha vez máis Corpo a Terra, Asociación Transpediente Cultura, foron beneficiarios das mesmas, e foron beneficiarios pola calidade da súa programación, pola profesionalidade non somente dos espectáculos, senón das actividades paralelas que, como cada ano, volvestes a presentar un proxecto exitoso e que, sen dúbida, coas incertidumes que seguimos tendo pola climatoloxía, que estamos onde estamos e que en calquera momento pode haber que cambiar a ubicación, seguro que será unha edición moi exitosa como as anteriores. E non me quero esquecer, por suposto, a participación das empresas galegas, das compañías galegas. Aquí Marcia Vázquez, como decimos, unha compañía emerxente, pero haberá outras máis consolidadas, como pode ser o exemplo de Nova Galega de Danza, co seu proxecto Leira, tamén proxecto non somente que funcionou ou funciona en Galicia, tamén máis alá das nosas fronteiras, así que non podo máis que dar as grazas e desexar que esta edición, a primeira, espero que de moitas en Gondomar, funcionará para que tanto os veciños como a xente que visite esta fermosa vila poida disfrutar do mellor da nosa danza. Así que moitas grazas. Jacobo, gracias por as túas palabras. Gracias Manu, gracias Marcia e gracias a todas vos, que non sei o nome, pero en xeral que nadie me quede atrás. Ben, a verdade é que hoxe é un día para nós moi especial, primeiro porque traemos a danza dunha maneira forte a Gondomar, con este primeiro encontro, con este primeiro festival, que a verdade pretendemos, Juan, que isto perdure do tempo, e xa vos podemos decir que mentras nós estemos aquí, que desde logo nos quedan 20, 30 anos, isto tedes garantido o festival en Gondomar sempre, porque os espacios que nós temos e a infraestructura que nós podemos pôr, pois é vosa. Por lo tanto, eu encantado de que estedes aquí. E me gusta ademais a idea de que a danza, en concreto este festival Corpo a Terra, veña para Gondomar, porque creo que Gondomar é unhas características necesarias e ten os espacios ademais acorde para poder escenificar o que verdadeiramente a danza é o que encerra, non? É unha proba delo, foi o que acaba de facer pois Marcia, non? Dando voltas e voltas encima dunha pedra do país moi áspera, que non sei como che quedaría a espalda, pero dende logo conxugar eso, non? A persoa, o corpo, con este entorno e con esta pedra e escenificar todo eso, a verdade que é maxia. Isto ten outra... O que non entenda isto non entende nada. O que non entenda isto non entende nada. Por lo tanto, Gondomar é un concello, ademais, bonito, empedrado, con solera, e eu creo que a conclusión esta de a unión entre a danza e o entorno vai a pegar moi ben. Por lo tanto, a mí me gusta moito e animos a que veñades moitos anos, ca axuda de Jacobo,
e ca axuda de Juan e con todos. Bueno, hoxe decía que era un día especial non só por o tema de que fagamos un festival durante un fin de semana que vai a ser super chulo, aparte de bonito, eu creo que incluso vai a ser sorpresivo, porque estou convencido que a mitad da población nosa, Juan, non se enterou desto, ni se vai a enterar. Aquí dos povos sempre se enteran o día seguinte, cando pons do Facebook que hubo algo, entonces empezan a todos a chorar dicindo non me din conta, non avisades, onde o publicastedes, entonces dices da página do Concello, do Faro de Vigo, en Si Radio, das redes sociales, por non mirei, como si a culpa fose nosa, hai que estar máis atentos. Pero bueno, tamén é normal que isto pase en Gondomar, porque como temos tanta actividade cultural, a xente non é capaz de seguirnos. E iso é bo, porque Gondomar sempre foi un concello como un referente cultural. Non o digo porque agora estemos nós, ni moito menos. Eva sabe do que falo, que é a técnica de cultura. Eu tamén son compañeiro desta casa, funcionario, por lo tanto conoce ben isto. E Gondomar sí que é certo, Eva, que sempre foi un referente. Hai que decir que os concelleiros que pasaron por aquí en cultura, bueno, a gran maioría, non? O 90%, fixeron moi ben. Incluso a Concelleira de Cultura anterior, Nuria, e agora Juan está lle dando un toque un pouco distinto, porque isto ao final vai ca persoa, non? E Juan é así, é un pouco, bueno, para moitos avanzado do tempo, para outros un pouco raro, pero a verdade é unha persoa con moita intuición, con moita imaginación, moi creativo, e todo eso. Depois comete algún falliño, non? Por exemplo, por non pôr o plotter noso detrás de cultura, que debería estar, logo botarei a bronca, pero tal, isto é moi pequeno, tiña que haber 2 ou 3 máis, os salides vos. Pero bueno, esqueces, el, a parte esta de logística delega en Rocío. Bueno, sin máis, esta casa, a verdade é que é unha maravilla que hoxe estedes aquí, porque mirad, acabamos de comprar esta casa non hai moito, sobre 15-20 días, non? Isto era un bosque de silvas e unha arboleda que xa mirades aí os vestixios de unhas tullas enormes que se non tiraron ca casa foi por sorte, inda que así tiraron os balagos. E entonces queremos facer deste espacio un espacio significativo e ademais característico para estas cousas. E que hoxe, pois, é o primeiro acto, a primeira vez que pisamos isto, despois de chorrear ou de plantarlle césped a toda velocidade e con todo tipo de hormonas para que crezcan 24 horas, que seguro que cando volvades xa non podedes entrar, e tal foi xustamente para vos, e vamos a facelo tamén con un festival este fin de semana, xogando ca luz, ca pedra, e todo eso é o que sabedes facer tamén, non? Entonces, pois, sin máis, eu quero mirarvos por aquí, non sei a quen teño que dirixirvos, quen é a que manda, porque normalmente sempre dos grupos sempre se debe buscar quen é o que manda, aparte de que sempre mandan as mulleres, en este caso non o digo por nada, pero son as máis organizativas, máis, pois a quen mande de vos, decirvos que tedes as portas abertas e a alfombra vermella para volver, para facer cousas, e se queredes facer de Gondomar a vosa sede, tedes toda a axuda posible, hasta se queredes un espacio, e se queredes un lugar de ensayo e menos cartos, que eso encárgase Jacobo, o que queirades, non? E nada máis, oye, de verdad, de corazón os digo, é un orgullo, un placer tervos aquí. Eu son un amante do que facedes, creo ademais firmemente en elo, e non só temos que facer todo o posible, Juan, para que isto sexa unha maravilla, que Gondomar sea un referente, pois esta xente o merece, son cojonudos todos. E eu envidio a barba que ten este home, que chegaré algún día eu a... Bueno, pois nada, moitas gracias, de verdad. Vamos a estar aquí ao largo de todo este fin de semana, todo este tempo, o que queirades. Sinceramente, vos lo digo, e Juan sabe que ademais é así, e tedes un concelleiro magnífico, inda que se olvide de pôr o plotter na parte de atrás. Gracias, Juan.